Baloncesto, Obradoiro logró ante un valioso triunfo en Bilbao, terceira victoria para os de Moncho nos últimos 4 partidos. Triunfo traballado que certificou Santi Justa con esta tripla a falta de 47 segundos. Obradoiro, con acerto e intensidade, fixo un último cuarto cun parcial favorable de 18-31 e acabou gañando por 5 puntos. O equipo suma xa 9 victorias. A permanencia está máis preto. Saíron divertirse e gañaron nunha pista complicada. O Bilbao, aspirante a xogar o playoff polo título, foi superado polo Obradoiro en intensidade e acerto no tiro. McConnell foi o director na pista durante máis de 34 minutos e anotou a tripla que intentou. Houve máis lanzamentos de 3 que de 2, aínda que tamén pasaron cousas baixo o taboleiro, como este taponazo de Michael Eric que case borra do mapa a Justa. Pero o partido xogouse lonxe da canastra. Dulkis anotou 5 triplas de 9, Whittington 3 de 4. O lituano foi o MVP, con 20 puntos e 22 de valoración. O final do terceiro cuarto, Bilbao chegou cunha vantaxe de 8 puntos, pero Obradoiro apretou con Pustoboy e Whittington moi inspirados. Despois sentenciaría a tripla de Justa. E o segundo triunfo seguido lonxe do Sar a menos dun mes pro final da Liga. Este tipo de victorias lo que dan es fe, ¿no? Como nos han dado otras que hemos tenido antes. Fe en seguir creyendo, en seguir peleando, en seguir luchando, que sabemos que por delante nos queda un calendario todavía durísimo y nos queda un mundo por hacer. Pero lógicamente siempre es mejor afrontarlo desde la victoria, corregir desde la victoria y con la confianza que te da, pues gana una pista tan difícil. Quedan 5 partidos e hai 4 equipos na pelexa por escapar da penúltima praza, que ocupa o Betis con 8 vitorias. O Obradoiro sumou a novena en Bilbao.